Centro Ángel Casal aquí en Monte Alto para poder facerlle unhas preguntas ás alumnas e aos alumnos do centro e ás persoas dos arredores con motivo do Día da Enfermidade Mental. ¡Dentro vídeo! Que pensas que é a enfermidade mental? Alguén con características mentales diferentes. É unha discapacidade que ten. Es una persona que está mal de la cabeza. Podes repetir? No. Pois unha alteración de las capacidades intelectuales. Tres características que se che veñan á cabeza cando pensas nunha persoa con enfermidade mental. Creo que a pregunta ten trampa. Pues. Pues. Que ven cosas ou escuchan cosas. Paranoias. Una persona a lo mejor que no anda bien. Eso es etiquetar a la gente, no, no, no. No sé, no mueve bien los brazos o algo así. Crees que as persoas con enfermedade mental son agresivas? Creo que no. Que sí, creo que son personas. Depende. No, no, no. Pueden ser agresivas porque a lo mejor les da un ataque. No, non necesariamente. Joder, sí. Personas que no tienen enfermedades mentales son mucho más agresivas que ellos. No, creo que no. Que sea muy inteligente, que tan inteligente como que tan inteligente para los del resto de mortales. Pues que no tienen tanta facilidad al acceso laboral, por ejemplo. Resultaríache difícil manter unha conversa cunha persoa con enfermedade mental? É difícil, é difícil. Si puede mantener una conversación, entiendo que no hay problema. Te agarra alguno de los que están muy, muy locos y. Espero que no. Igual el lenguaje tampoco. Tenerle paciencia, sentarte y sabés que no vas a llegar a ningún lado. Buah, eso sí que me parece chungo. A enfermidade mental é unha alteración nos procesos de razoamento, comportamento, emocións, relacións e na facultade de recoñecer a realidade. Non hai unha única causa, senón unha interacción entre múltiples factores, biolóxicos, sociais, psicolóxicos, etc. A enfermidade mental non nos diferencia, a túa mirada, si. Eu non teño prexuízos, e ti?